Vou explicar agora a definición da contaminación da auga, xusto a página 70, e cales serían as fontes contaminantes. Algunhas xa vos anticipei nos vídeos anteriores. Comezamos entón. Como se define a contaminación da auga? Vale, a contaminación hídrica é o mesmo que auga, vale? Valería calquera dos seus términos, é a presenza de axentes contaminantes na auga, que pode ser auga superficial ou auga subterránea, que deterioran a súa calidade e impiden o seu uso. E aquí vou facer un pequeno inciso. Unha pregunta. Se estiveramos en clase, pararía e diría, a ver, cal pensades que é peor, a contaminación superficial ou a contaminación subterránea? Obviamente non podo esperar a vosa resposta, así que xa vos la dou eu. No caso da auga superficial, se hai contaminación, vais a detectar no momento. Pero nas augas subterráneas, cando se detecta que están contaminadas, a actuación xa é imposible. É moito máis preocupante, moito máis complexa a contaminación das augas subterráneas. Vale? Por iso, o caso da sobreexplotación e a intrusión da auga salgada sería un caso de contaminación. Vale? Aínda que é auga natural, sería un caso que impediría que o seu uso. Por tal, o consideraríamos contaminación. Espero que isto vos sirva como exemplo para comprender a que nos enfrentamos coa contaminación da auga. Vale. Entón, agora vamos centrar nas diferentes fontes contaminantes. Bueno, como sempre, aquí está un pouco pequeniño, non oides ver, tedes o esquema posto na aula virtual, exactamente a mesma fotografía, e o que tedes que facer é ir seguindo o que vos vou dicindo. Vale, en primeiro lugar temos as verteduras urbanas. Que inclúe as verteduras humanas? O uso doméstico, vale? Sería toda esa auga que eliminamos polos vertedoiros, inodouros, etc. Do uso que se realiza nos fogares, nas casas. Por outra banda estaría a rede de sumidoiros das cidades. Que vai a ir a parar ali? Pois toda esa auga que barre pois os restos de gasolina que deixan de aceite dos motores dos coches, depósitos de contaminantes do smog que quedan ou que son lavados pola auga da choiva, todo iso é arrastrado pola choiva, ademais cando están regando as rúas para poder limpar, e iría polos sumidoiros e de aí vai a parar ao mar. Vale, bueno, agora vai a estacións de depuración. Despois temos as verteduras industriais. No libro non vos fala absolutamente nada do aumento de temperatura, e xa vos comentei no vídeo anterior que é superimportante, afecta a moitísimas comunidades. Entón, podería ser un cambio físico, como é o incremento da temperatura, ou unha sustancia. Vale? Que tipo de sustancias? Pois aceites, disolventes, deterxentes, pero tamén seres vivos, como os virus andan aí no limbo. Hai autores que din que serían seres vivos que perderan determinadas funcións, outros que non son seres vivos porque non cumplen todas as funcións vitais. Diso xa falaremos cando empecemos coa biosfera. Bacterias e outros microorganismos. Que microorganismos? Pois fungos e protozoos, vale? Que poden causar enfermidades. Imos entón coas verteduras de petróleo. Deses usos non consultivos que era o transporte de persoas en mercadorías pola auga, ás veces, pois, ocorren verteduras de petróleo, vale? Poden ser accidentais, pois que hai un accidente de navegación nun petrolero, como foi o caso do Prestige. Aquí puxen vos 3 exemplos que afectaron xusto a costa de Coruña, vale? O máis recente foi o Prestige. O que xusto afectou a Torre de Hércules foi o Mar Exeo, e anterior a iso foi o barco Urquiola, que deixou depósitos na ría do Burgo que xa foron dragados. Agora mesmo xa non quedaría resto ningún desas mareas negras. Como afectan as mareas negras? Bueno, pois xeneran unha capa en superficie do que sería o petróleo, o fuel, e despois parte emulsionase dentro do que é a auga. E que ocorre? Bueno, pois por unha banda, as aves, como poden ser as araos, as alcas, os frailecillos, alcatraces, paíños, gaivotas, van mollar as súas plumas impedindo o seu aillamento térmico. Entón morren de frío.
moitas veces tragan o chapapote e o que fan é que morren envenenadas, vale? E logo as especies que están por debaixo, os peixes e demais, pois, ao inxerir toda esa masa de petróleo que emulsionou coa auga, morren tamén, vale? Entón, causa unha mortandade enorme e un desastre ecolóxico tremendo. Despois, na extracción, nas plantas que están no mar, nas plantas de extracción petrolífera, tamén pode haber pequenas ou grandes verteduras. Ademais da extracción, poderían haber aquí nas conduccións, hai oleoductos que levan baixo o mar todos estes produtos resultados do petróleo, vale? E por último, agora espero que non se estea producindo tanto, pero antes era moi habitual que en alta mar os barcos limpasen os tanques, vale? Porque vanse xerando depósitos na superficie e iso tense que facer sempre en seco e nas dársenas. Non sei se sabedes o que é unha dársena, pois unha dársena sería o lugar onde os barcos son arreglados. Como o taller dos coches, pois o taller dos barcos. Sabedes que na Coruña hai unha zona que se chama Dársena, agora mesmo non hai dársena como tal, pero ali antigamente, pois cando eu era nena, non hai tantos anos, arreglábanse os barcos. E por último teríamos as vertedurías agrícolas e gandeiras. Separámonos deste xeito. Bueno, por un lado teríamos as agrícolas que inclúen pesticidas, vale? Plaguicidas, fertilizantes, vale? No caso dos fertilizantes é especialmente preocupante porque causan dous efectos. Un, salinizan os solos e outro, que é o que nos compete coa hidrosfera, sería que son arrastrados polas augas, van a parar aos ríos e causan eutrofización. Que é isto da eutrofización? Pois a eutrofización é un crecemento explosivo polos fertilizantes, por esos nutrientes que hai, de algas, plantas na superficie, o que vai frear a entrada de oxígeno, en definitiva o que produce a mortandade de todas as especies que están por debaixo, o esgotamento dos nutrientes totalmente, e o que conduce a podredume total e a desaparición e pérdida total do ecosistema. É un problema moi importante e bastante habitual aquí en Galicia. E no caso das verteduras gandeiras, pois refírese aos purines. Que son os purines? Pois todos os refugallos, tanto os orines como as cacas, falando así, que cando limpan as camas da gandería cunha mangueira, pois arrastran todo eso e vai aos vertedoiros e termina, como vos digo, en plantas de depuración, pero moitas veces vai polos campos, infiltrase nos terreos e vai parar ao mar. E aquí, aparte, temos un grandísimo problema do noso século, que son os plásticos, vale? Fixadevos, en primeiro lugar, tardan miles de anos en descompoñerse. Agora xa van reducindo a cantidade de plástico en cada un dos produtos, pero ainda así segue sendo un problema bestial. Cando chegan ao mar, parte deles flotan en pequenos anacos, moitos destrúense, fragmentos, ata que chegan a formar microplásticos. Isto xa é terrible porque non se poden recoller de ningún xeito. Estes microplásticos, coa dinámica da auga, terminan afundíndose. Algúns que non son microplásticos, imaginade unha bolsa normal da compra, as tartarugas as confunden con augamares. Os que non sabedes galego, un augamar sería unha medusa. As tartarugas tortugas, tamén en galego tamén os chamamos apoconchos. Outros organismos que os inclúen, os introducen na súa alimentación, non morren, pero os bioacumulan, porque non os poden destruir. Como resultado, calculouse que diariamente cada un de nós, a partir da auga que bebemos, das billas, o peixe que comemos, mesmo o polo ou o vacún, o que sexa, estamos inxerindo a cantidade aproximada que tería unha tarxeta de crédito. Imaginade, hai análises que xa detectaron microplásticos no líquido amniótico.
nen mulleres embarazadas. É dicir, ata os propios fetos están incorporando no seu alimento microplásticos. Entón, cal é a única vía para evitar este problema? Reducir o seu uso, o máximo que poidamos. Pois, falábamos en clase que mesmo a roupa, todas esas fibras como poliéster, nylon e demais, conteñen plástico. Pois este calzado que din calzado vegano, o calzado vegano é de plástico. Pois o coiro sempre é algo moito mellor porque é algo que se destrue, forma parte dos ciclos bioxeoquímicos. Bueno, para que lle dades unha volta na casa e vexades que usos facedes dos plásticos. E con isto remataríamos o punto 5.